A miña charla está un pouco enfocada no muxido XL e na comparativa dos distintos sistemas de muxido para granxas XL. No noso caso vou falar da nosa experiencia e dos puntos fuertes que vimos ao largo destes anos ao ordeño traseiro. No noso caso un pouco foi, por un lado, o crecemento que nos permiteu facer sen facer inversión nin cambios, multiplicando case por 3 as vacas de muxido. E, por outro lado, a comodidade que nos dá para a organización da man de obra, porque ao ter tantas horas de ordeño permítenos que, por un lado, é contraproducente, pero, por outro lado, ter organizado o traballo para uns traballadores todo o seu turno de traballo. Despois, outra parte da charla, vamos falar un pouco do enfoque futuro, tanto do que vemos para un futuro do que vai ser no sistema de muxido, cara onde poden tirar os tiros, un pouco enfocado tamén ca problemática que hai de man de obra. Un pouco, pois, comentar a problemática da man de obra e o que pode afectar eso á elección dun futuro sistema de muxido. Dependendo do enfoque que cada granxa lle queira dar, sí que hai un debate interesante dunhos sistemas a outros. Convídovos a todos para o próximo xoves 14 e venres 15 de novembro acudir ás xornadas técnicas da Seragro. Como todos os anos, unhas xornadas que xa coñecedes, interesantes, donde este ano creo que vai haber un debate interesante sobre o futuro nos sistemas de muxido e a problemática sobre a man de obra.